Bueno, entón, comenzamos coas segundas ponencias previstas. José Manuel Parada Encisa, que é doctor de Bioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, foi técnico da Confraría de Cabo de Cruz durante 7 anos, leva traballando como, bueno, despois, a continuación despois desto, traballou como asesor en marisqueo, leva 10 anos no Centro de Investigacións Mariñas de Corón, da Consellería do Mar, como investigador en recursos mariños. José Manuel, cando queiras, a súa ponencia son 25 años de apoio científico-técnico na xestión dos recursos marisqueiros en Galicia. Bos días, moitas gracias por convidarme a esta sesión. Quería entonces falarles ou facer un repaso destes 25 anos de apoio ao asesoramento científico, o sea, de apoio ao marisqueo a través do asesoramento científico técnico. Cando me propuxeron facer un resumen dos 25 últimos anos, eu pensei que era pouco. E porque hai que ter, eu penso que para entender estes últimos anos hai que coñecer os 25 anos anteriores, así que vamos a empezar polos 50 últimos anos. Nos anos 70 nace o Plan Marisqueiro de Galicia e que dá orixen ao actual Centro de Investigacións Mariñas. Nace como un plan de desarrollo orientado ao desenvolvemento dos recursos mariños. Desde sempre, o traballo que se fixo no CIMA e na Consellería por extensión estivo moi ligado non só á investigación, sino á divulgación e ao asesoramento ao marisqueo. Xa desde o principio, o CIMA estaba ligado a unha publicación, aos cadernos marisqueiros, que salen, en principio, como unha publicación técnica do plan de explotación. Nesa mesma década xurde o Simposium Ibérico de Estudio dos Ventos Mariños e o primeiro Seminario de Ciencias Galegas. Esta década foi moi prolífica en traballos de investigación en marisqueo, especificamente, e relacionados con técnicas de xestión, con dinámica de poboacións, cultivos, patoloxía. Facendo un repaso dos traballos de investigación en marisqueo en Galicia nesa época, a Xunta, ligada co CIMA, por suposto, lidera en aquela época os traballos de investigación. E decía que nacera moi ligada á divulgación e á formación dos mariscadores e, como exemplo, simplemente esta Guía del Mariscador de 1973, onde se resumen os principales traballos que un mariscador tiña que facer, o principal coñecemento en bioloxía que unha persona que se dedicara ao marisqueo debería coñecer. E tanto é así que estaba ligada a investigación á divulgación que aqueles cadernos de marisqueo que empezaron como unha publicación técnica se desglosa logo nunha segunda rama como cadernos de divulgación do Plan de Explotación Marisqueira de Galicia. Así que ese mesmo título dos cadernos marisqueros tiña estas dúas liñas, unha de traballos meramente técnicos e outra de traballos de divulgación. Xa nos anos 80 nace o Centro de Información Pesqueira e Marisqueira, do que xurde despois que é o CIPEN, do que xurde despois a Plataforma Pesca de Galicia, da que nos falarán despois. Pero nos anos 80 este marisqueo adopta un perfil moi de acuicultura, un perfil ligado á acuicultura. Como se podía desenrolar o marisqueo naquel entonces? Pois ligado á acuicultura, ligado ao cultivo. Como probadelo, pois son estas publicacións que temos por aquí, nas que xa se empezan a ver técnicas de cultivo, non? E xurde tamén o centro de Ribadeo, o criadeiro de Ribadeo do Centro de Investigacións Mariñas. E tanto é así que se liga o marisqueo ao cultivo que aquela revista Cadernos Marisqueiros acolle as actas das primeiras edicións do Congreso Nacional de Acuicultura, que nace naquela época. Nos anos 90 xurde a normativa
para intentar profesionalizar o sector do marisqueo. Na gráfica da esquerda, que é tomada de Fernández Cortés, na que se analiza unha campaña marisquera en Redondela, no ano 79-80, vemos na línea negra o que nos indica é o número de personas que vendían cada día as súas extraccións de marisqueo na lonxa. Unha campaña que por aquel entonces comenzaban en outubro e remataban en abril, pois realmente se limitaba, como podedes ver, aos 5 primeiros días. Nos 5 primeiros días baixaban á playa 1000 personas, collían todo o marisco que podían coller, e aí se acababa prácticamente toda a campaña. Era un marisqueo que non estaba profesionalizado, a esas tarefas podían acudir pois todo tipo de personas. Entonces a idea foi intentar profesionalizar este sector. Así que no ano 88 se implanta o carné de mariscador e a formación requerida para obter ese carné. En o 93 xurde o decreto 423 no que se especifica como debe ser un plan de xestión, daquela era un plan de explotación de marisqueo e os seus contidos. E o obxectivo destes planes eran a profesionalización do sector. Ligado a esta idea da profesionalización do sector, pois se require moito coñecemento e moita investigación. A investigación por aquel entonces se centraba nas especies principais: ostra, berberecho, ameixa fina, babosa, xaponesa e puntualmente algunha máis, como percebe, coquina e navalla, pero nada máis, ou, bueno, xa bastante era, non? E os aspectos máis estudiados naquel entonces pois eran os que vos poño aí: patoloxía, dinámica de población, sedimentos, depuración e dinámica das mareas e obtención de semente en criadeiros, porque a idea era reforzar o marisqueo sementando. Así que, ao implantarse esta idea da profesionalización do marisqueo, se requiren cambios a nivel de organización do sector, polo tanto, se require un apoio da administración e tamén se requiren cambios a nivel legislativo. Tal era a dimensión destes cambios que no primeiro Congreso Galego de Marisqueo do ano 91 as ponencias orais eran 9 e desas 9 ponencias 5 estaban dirixidas á organización social e socioeconómica do marisqueo, unha de directrices políticas, 3 de experiencias de cultivo e unha única de medio ambiente e marisqueo. As ponencias orais, xa non falo das comunicacións en formato póster, pero vedes que o interese estaba centrado, por suposto, na investigación, na bioloxía das especies, pero moi dirixido á organización socioeconómica do sector. Continuando na época dos 90, no ano 91 se crea na Consellería do Mar a figura de biólogos de playa, se chamaban así. Hoxe en día son os que coñecemos como biólogos de zona, que están repartidos por toda Galicia e que se encargan, pois, hoxe en día de coordinar aos técnicos que hai nas cofradías, pero me estou adiantando. No ano 92 se presentan os primeiros plans de xestión baseados naquel decreto que vimos antes e empeza o que se denominou Plan 10, que era en 10 cofradías de Galicia implantar a figura de técnico de cofradía, que serían os que se iban encargar da redacción daqueles planes de xestión e de implantar técnicas de cultivo en sobrelevado. Seguimos aínda moi dirixidos a promocionar o marisqueo ou a mellorar o marisqueo vía acuicultura. Xa no ano 97, aquel Plan 10 se convirte no que se chamou Plan Galicia, que non é o Plan Galicia que xurdiu despois cando Prestige. Isto era unha ampliación do Plan 10 e se trataba de poñer en todas as cofradías que tiveran marisqueo, poñer a figura dun técnico que asesorara aos mariscadores. En principio, a súa labor fundamental era a de organizar estes cultivos, pero acabou sendo unha figura coordinadora de traballos comunitarios que facían e aínda fan as mariscadoras. Se falaba de que o marisqueo non só é unha actividade extractiva, senón que hai labores de marisqueo dirixidas a
a limpeza, a vigilancia, a traslados, a rareos, a outros labores non extractivos, pero que eran e son parte fundamental do oficio de mariscador. No 98 nace o Foro dos Recursos Mariños e da acuicultura das rías galegas. Bueno, facendo un repaso do contido dese foro e de outros desa época, pois temos o primeiro Congreso Nacional de Acuicultura, e xa vimos antes que o 100% dos traballos eran estrictamente de acuicultura de peixes e crustáceos. O primeiro Congreso Galego de Marisqueo, o 60% das ponencias eran de organización do sector, que isto vimos antes, e o primeiro foro de acuicultura, o 60% dos traballos e ponencias están relacionados con aspectos da xestión do marisqueo, o 60% do foro de acuicultura. Xa entrando no 2000, aquí empezan xa grandes cambios, non? Coa chegada dos sistemas de información xeográfica, coa chegada de internet, pois se pon en marcha o SIRREMAR. Os técnicos das cofradías xa non están centrados únicamente nas tarefas de cultivo, sino que empezan a desenvolver a cartografía dos bancos marisqueiros, identificar puntos de vertido, se incorporan á rede de recollida de mostras do Intecmar, e empezan a facer avaliacións de recursos, avaliacións dos stocks e o seu seguimento. O Departamento de Recursos do CIMA se centra tamén xa non só na investigación, sino na formación e no asesoramento destes técnicos de cofradías, co cual queda totalmente engranado co sistema das cofradías e dos seus asesores. En 2005 aparecen os primeiros cursos de avaliación de stock e de dinámicas de poblaciones para este personal, para o personal técnico das cofradías. Así que, como vedes, seguimos nunha línea non só de investigación, sino de divulgación e de formación do persoal técnico que se encarga despois de asesorar o marisqueo. E no 2009 se estandarizan xa procedementos e metodoloxías de avaliación de stock. No 2010 empezan os primeiros avisos de cambio. Aquí vos amoso unha publicación na que se recollían traballos que falaban de cambio climático a todos os niveis, terrestre, mariño, marisqueo, pesca, agricultura. E entonces xa se empeza a traballar xa non só cos stocks, sino coa súa relación cos parámetros ambientais. Son os primeiros traballos orientados ao cambio climático, pero tamén hai cambios en outros eidos, como é novo interese, o interese ás veces obligado, non? Porque así o demandaban as circunstancias. Aparece estudios de introducción de especies exóticas, importación de novas patoloxías, maior protagonismo dos recursos específicos, que falábamos antes que a investigación hasta agora estaba centrada nas especies máis salientables, e tamén se incrementa o estudio en proxectos de rexeneración. Pero as cousas non cambiaron moito desde este traballo que tendes aquí de 1985 que estudia o Banco Marisqueiro dos Lombos do Ulla e os traballos de cambio climático que podedes encontrar en Marisqueo nesta publicación de 2009. Non cambiaron moito en canto ao esforzo de traballo no campo. Para min, o cambio salientable entre estas dúas datas é que en 1985 e nesa época os parámetros ambientais e os estudios duraban o que dura un proxecto normalmente, 2, 3 anos, e os parámetros ambientais se tomaban no abeiro dese proxecto. E así que o seguimento da salinidade, da temperatura, da granulometría, duraban eses 3 anos nada máis. Hoxe en día, ese é o cambio de verdad. Contamos con Meteo Galicia, coa plataforma Pesca de Galicia, redes de seguimento das variables ambientais, bases de datos de parámetros ambientais, temos un acceso a parámetros ambientais moi cómodo, a 2 clics, e hasta contamos con registradores 10 minutais deses parámetros. Así que a diferencia chave para min está nos datos
no seguimento, na monitorización dos datos de stock, dos datos de poboacións. Non hai un aparato que nos diga cantos berberechos hai por metro cuadrado en este banco. Temos que irnos ali. Hoxe en día contamos xa con algunhas series longas relativamente, porque levamos mariscando desde o Neolítico, non? A serie máis longa que temos de seguimento dun banco marisqueiro nas mesmas condicións e con a mesma metodoloxía, unha delas é a que levamos no cima nos lombos do Ulla, que son xa 20 anos de seguimento coa mesma metodoloxía. Estas series de datos son moi importantes e moi delicadas porque requiren ese esforzo continuo, ese esforzo material, esforzo sobre todo en personal e esforzo en recursos económicos. Repito, non hai un aparato que nos faga este traballo. E xa por fin no 2020 ven un cambio de paradigma na xestión de marisqueo. No 2006, ao beiro da Directiva Marco da Estrategia Mariña, se pon en marcha a recollida de descriptores desa directiva. E en 2019 xurde un cambio no que é o modelo de plans de xestión. Os plans de xestión que se facían desde 1993 tiñan como objetivo, decíamos, a profesionalización do sector. Así que o que se buscaba neses plans era asegurar que nos bancos marisqueiros había un stock suficiente para soportar o traballo necesario para a profesionalización dese sector. Temos ameixas suficientes para que as mariscadoras traballen todo o ano e consigan o salario mínimo interprofesional. Esa era a idea daqueles planes de xestión. Eran uns plans dirixidos a evaluar cuánto stock temos e se ese stock é suficiente para manter esa profesión. Sin embargo, en 2019 o cambio de paradigma consiste en que non só nos fijamos no volumen de stock que hai, sino na saúde dese stock. Nestas dúas gráficas que vos amoso aquí abaixo, temos exactamente o mesmo stock comercial, que son 260 e pico toneladas, 268 toneladas, nas dúas gráficas. Pero o stock da dereita é un stock que únicamente ten esas toneladas comerciais. Non hai detrás un reclutamento, non hai individuos que o ano que veñan a repoñer aos que van morrer e aos que vamos a quitar. Sin embargo, na gráfica da esquerda, con exactamente o mismo volumen de stock que se cadra nos asegura o traballo destas mariscadoras para este ano, detrás hai recrutamento e entonces temos asegurado a reposición dese stock. Estamos mirando non só o volumen total do stock, sino a súa saúde. E isto é un cambio chave que se incorpora no decreto 153 ao incluir nel a perspectiva sistémica nos plans de xestión. E isto simplemente sigue as directrices de FAO e de ICES, que recomendan que os plans de xestión de pesquerías de pequena escala, non só de marisqueo, contemplen obxectivos xerais e obxectivos operacionais. Os obxectivos xerais se contemplan nestes plans a 3 niveis: obxectivos biolóxicos, ecolóxicos e socioeconómicos, e se concretan en obxectivos operacionais que non son un brindis ao sol, porque teñen que ser obxectivos precisos, cuantificables, que podamos medir e que podamos seguir, teñen que ser realistas e teñen que ser razonablemente acadables. Aqueles plans de 1993 que se basaban fundamentalmente en avaliar o volumen do stock plantexaban varios problemas. Un é que facía falta un gran esforzo de recollida de mostras cuantitativas para evaluar ese stock. Hai fluctuacións do volumen do stock que dificultan a consecución dos obxectivos. O volumen de stock, como vimos antes, non é indicador da saúde dese stock e, ademais, tiñamos coñecemento e metodoloxías e procedementos para poder avaliar ese stock nas principais especies que decíamos antes, berberechos, ameixas e, en algún caso, percebe. Sin embargo, como vedes neste gráfico, co paso dos anos, os recursos específicos, percebe,
anémona, lapas, caramuxo, poliquetos, van adquirindo máis importancia. E estes recursos, o seu estoque é bastante máis difícil de avaliar. Si queremos avaliar únicamente o volumen de stock en términos de kilos, gramos metro cuadrado, individuos metro cuadrado, pero si queremos avaliar a saúde dese stock, sí que é factible. Así que este novo paradigma nos permite ter certo control sobre a saúde de stock destes novos recursos explotados. E xa, por fin, chegamos ao 2023, no que se pon de manifesto a necesidade de coñecemento destes recursos específicos, no? E se pon de manifesto, sobre todo, a madurez dos técnicos de cofradías, que xa, á altura do ano 23, xa non son un recén chegados ao sector, xa teñen coñecemento acumulado e neste simposio foron quen de demostrar o seu grado de coñecemento do oficio e do medio. Neste simposio, o 50% dos traballos fan referencia a recursos específicos e o 65% dos traballos presentados foron realizados exclusivamente por técnicos de cofradías. E este cambio de paradigma que supón a liña dos novos plans de xestión, pois supón todo un reto de ampliar o corpus teórico co que contamos. O coñecemento hasta agora se centraba no estudo da dinámica de poboacións, nas relacións cos parámetros ambientais, o coñecemento das patoloxías e os depredadores, pero o inserir o enfoque ecosistémico agora requerimos de máis coñecemento. Necesitamos ampliar o coñecemento básico que tiñamos daquelas especies, necesitamos ampliálo a máis especies. Hai moitas especies hoxe en día de novos recursos que se están explotando dos que coñecemos moi pouco da súa bioloxía, da súa reproducción, de como crecen e de como morren. Entón é difícil facer un plan de xestión baseado únicamente no volumen do stock. Necesitamos incorporar indicadores da saúde do stock non únicamente baseados no volumen do stock, sino, por exemplo, se me ocorre agora, na estructura de tamaños ou en outros indicadores. E ampliar, por suposto, o coñecemento das relacións do ecosistema, o hábitat e as especies acompañantes exóticas. E isto era todo o que lles quería mostrar. Moitísimas gracias.